Ola, moi boas, benvidas a todas as persoas que nos estades escoitando. Un día máis, aquí estamos cunha nova entrega de Canto Conto. E hoxe teño unha convidada moi especial. Ela chamase Tania e máis coñecida como Tania Camaño. Agora mesmo, que tal, Tania? Como estás? Moi ben, moi ben. E, bueno, antes de nada, dentro cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola, Tania, que tal? Moi ben. Bueno, en primeiro lugar, quero aproveitar para agradecer a túa presenza neste podcast, porque non sei en que momento falando contigo, ilumiноuse unha bombilla e dixen eu, esta muller ten que vir ao podcast. Eu encantada. Póme nerviosa isto de falar. Non é a miña gran habilidade, pero bueno. Bueno, Malo será. todo está... Descubrirémolo ao longo destes minutos. E é que, a ver, probablemente, pois sí, haxa xente que agora mesmo nos estea escoitando, pois porque escoita sempre o podcast, ou porque din, bueno, a ver que me ven contar MJ, ou porque che coñecen a ti, pero tamén haberá xente que dea con isto e diga... Bueno, de quen ou con quen estamos falando? Ainda que xa vos digo que Tania é coñecida, pero igual non vos dades contas. Esa é a definición, un pouco así, non? É dicir, ti eres música, pero eres máis cousas. Claro, a ver, Como todas as te persoas somos definirías? como moitas cousas. Ai, eso é complicado, Pero claro, que nos definimos como co traballo que temos ou donde vivimos ou donde somos, é como un pouco complicado. Non sei, eu son Tania e son pois unha chavala dunha aldea de Vimianzo, do Rego dos Podres, que me gusta moito dicir o nome sempre. E son música, sí que son música, mas este ano como que sinto que xa podo decilo porque vivo económicamente como música, entonces como que ten outro, como que xa non me sinto tan impostora a hora de decilo. Pero tamén son educadora, son profe, tamén son estudiante ahora mesmo da universidade, son moitas cousas. Estás estudando, entón? Estou acabando a tese de doutoramento. Que non é cousa menor. Que se acabará nun par de meses. Queira que non. Tense que acabar nun par de meses. Entón estás ca tese na recta final e tamén estás nun momento, digamos, laboral musicalmente moi doce, porque é o que todos os músicos nos gustaría sería ter cantos máis bolos posible, que iso é sinónimo de que estás traballando e que estás traballando na música e que estás gañando sustento, non, a través da música. Claro. Non dito de xeito super, como dicilo, pouca maxia e moita realidade, non? Sí, a ver, que é un traballo, que sí, Sí. é un traballo que ten moita magia e que tamén está moi romantizada esa magia, pero ao final é un traballo, eu sou unha persona que vive de alquiler, que paga unhas facturas, que agora me fixen autónoma, teño pues, movidas que se chaman trimestrales, e venche así un zapatazo na cara, entonces, bueno, estas cousas todas, vida normal, como todo o mundo, gastos, entonces, bueno, cando o teu traballo che permite vivir, que parece bastante increíble dicilo así, pois darlle gracias ao universo ou o que sea. E de feito, antes de falar da actualidade, a min gustaríame ir un pouquiño para atrás, porque, decir, ti sempre estiveches vinculada á música, pasaches por diferentes proxectos, bueno, ademais, a ver se non digo cousas erradas, pero ti estás profundamente, ou sempre estiveches profundamente vinculada máis ao que é o mundo do trad e así, pode ser? Sí, empecé con 3 aniños, empecé na asociación que había en Vimianzo, que era Os Encantos de Vimianzo, un grupo unha asociación de baile e danza, chamábamoslle máis que baile tradicional, porque era desas escolas que viñan un pouco da influencia de Rei de Viana, do mundo coreográfico. Entón, eu empecé a bailar, fui o primeiro que fixen bailar nesa asociación, pois imagina, tamén tocábame Berrogueto para que eu bailara, sabes? Luarna Lubre, Susana Seivane, Budiño, os grandes dos 90 eran a miña banda sonora.
E aí empecé a tocar a pandeireta, empecé a tocar a gaita, e xa nunca parei de estar en asociacións. Foi a cousa que máis se mantuvo. Fun pasando por moitas, sí que é certo, pero sempre estuve vinculada a algunha asociación de cultura tradicional, de música tradicional. E a primeira vez que chegaches a formar parte de algún proxecto ou así, porque, é dicir, eu donde te coñecín e donde souben que existías foi a través de Samarúas. Non sei se foi o teu primeiro proxecto ou se houve algo antes. Foi. É que eu empecé a cantar en público, a primeira vez que cantei en público foi en primeiro de bachiller, segundo de bachiller, porque eu cantaba sempre, marchaba po monte con un can que tiña eu, que era Blacky, marchaba po monte, po medio do monte cantaba eu sola, nadie na miña casa sabía que cantaba. E de repente, eu creo que fui en primeiro, que en segundo xa non tiñamos música como materia, cousas da vida. E a profe Tamara, que tiñamos ali en Vimianzo, fíxonos como unha prueba de entonación a cada un e dixo, Dios, cantas moi ben, non te plantearías estudiar canto? Eu, podes estudiar canto? No medio da nada, sin saber moito de que iba o mundo. E cheguei a casa e dixenlle, mamá, lévame a Coruña que teño que facer unha proba de acceso para o conservatorio, para lírico. O sea, ti imagínate miña nai, sabes, quedou volada. Pero levou, me dixo, me va, pobre. Se lle din que non eles, xa non lle digo eu. Empecé así. E a través desas clases de música, de estar en bachiller no Instituto de Vimianzo, veñen as persoas de Camariñas tamén a estudiar o bacharelato. E foi cando conocín a Fran Barxia, acordeonista de Samarúas, e xa sempre xuntos. E de moitas cousas máis. E de moitas cousas máis, sí. Que aproveito pa xente que non se sitúe, bueno, do mundo da música, máis ou menos, Fran, a xente pipeo, sabe quen é perfectamente, están moitos proxectos, pero a xente que, pois, igual, estea máis desvinculada, pois eu direi, si coñecedes o Hora Aperta, de MJ Pérez e Crúa, pois ese acordeón é de Fran. Este Fran do que falamos, sí. Fran, efectivamente. Pois Fran é como un irmán, é un mellor amigo de toda a vida e pois familia xa para min. Sí. E con ele empecé a ser capaz de cantar diante de alguén. Íbamos nos recreos pa aula de música do instituto e poñémonos a tocar calquera cousa, covers do que fora que encontráramos en internet. E ven comigo facer as probas de acceso, porque xa estudiábamos os dous piano na escola de música de SE. E de repente, pois, surgiu, estábamos na universidade xa, na Coruña, os dous estudiando o mismo, foi como, por que non facemos un grupo? Eu conozo a este chaval, Miguel, que é gaiteiro, é o director de Gaiteiros de Xacarandaina, está Antonio Prado, que toca percusión, e que facíanos falta un violín. Entón, de repente, un día sale unha entrevista no periódico dunha rapaza de Soesto, guapísima, e como cunha desta xente que a vesa ten como unha enerxía bonitísima, que era Antía Meixeiras. É que ahora, claro, dis estes nombres e dis, guau, son supercracks todos. Vaya peña se foi xuntar, efectivamente. Pero daquela éramos 4 chavales que non tiñan onde tocar, que se querían xuntar e facer algo xuntos. E seguimos sendo 4 chavales e chavalas que queren tocar e facer cousas. Pouco máis. É que a min chama a atención, a ver, efectivamente, cando Samarúas comezou a decir, hola, existimos e aquí estamos, e a facer as primeiras cousas, sí que é verdad, víase vos, a ver, que me escoite falar, parece que eu son bellísima e vos novísimos, somos máis ou menos da mesma quinta, pero eu que sei. A ver, falando con ollos genéricos, eu dicía, era como, jová, que xente tan nova, non é? Pero daba a sensación, despois escoitábase o que facíades e entre que erades varios, que a ver, pode ser, ás veces xuntanse uns cantos colegas e empezan e acaban a canción todos á vez, despois polo medio xa tal, non? Pero aquí víase que había como unha madurez musical que sorprendía, non? Pois para o momento, non? No que estabades, e daba como a sensación de, no, esta peña ten máis experiencia e esta peña, pois realmente acabábase de xuntar, non? Como que... A ver, tiñamos 20, eu, o sea, Fran, os nombres que dixen agora máis ou menos temos a mesma edad, o máis noviño foi Carlos, que foi o último en entrar, que é o irmán de Fran, e que agora pois, será máis conocido por ser o guitarrista de Arritmia, ou das Tanxugueiras, ou Cousks, que non sei como... Sí. Cousks. Que sempre, todo o mundo, eu cando tal, a xente di Carlos Cousas. Sí. Despois xa... Cousas, claro. O pobre usou o xe e todo o mundo di o que quere, pero mira, libre. O tema dos nomes é complicado, dá para debate. Jova, claro, e aí é onde comezas a... Pois comezas con ese proxecto, comezas a cantar. A verdade é que a min polo menos chamoume
chamou a atención e non son a primeira nin a última, que todo moi ben, todo maravilloso, pero bueno, que, é dicir, xente que canta ben, hai moita, entre comiñas, non? A ver. Sí, sí que hai. Xente que canta ben, hai moita. Xente que dis ti, ten algo, ou hai algo aí na voz, na forma de cantar ou tal, que me... non hai tanta, sabes? E dilo por mí, supoño. Sí, digo por ti, efectivamente. Eu que sei, moitas gracias. Foi un proxecto super chulo de implicarnos a todos os niveles, claro, sabes, económico, de tempos, eu recordo, igual, agora vexo con os meus 31 anos e pareceme como unha tontería, non? Pero eu recordo que tiña a posibilidade de ir de Erasmus polas notas e sabes, porque che apetecía, e fui como, non vou porque claro. chamarúa, sabes, hai que ensayar, hai que movelo, e eso, cando aínda non tiñamos nin o disco na cabeza, era como, claro. O sea, sempre xuntámonos un grupo de xente que é todo pola música. O sea, ao largo da miña vida non sei cantas veces faltei a bodas, a bautizos, a comunións, a quedadas, a toda a vida social en general, porque tes ensayos ou porque, pois eso, non estás como super comprometido a que eso salga. E claro, tiñamos 20 anos, teño 31, e agora podo decir que, sabes, económicamente é un traballo real, pero hasta sí. ahora non o fui. E son moitas horas, e cando te encontras con xente que está como ao mesmo nivel de implicación que a ti, pois claro, como moi... non sei, como moi fácil xuntarte aí, e despois, claro, somos moitos, cada un a vida leva polo seu camiño, polo seu lado, e todo acaba, bueno, pois cada un vai escollendo camiños diferentes, pero ao final eso, non sei, é unha cuestión como de compromiso e de encaixar nun momento concreto cunha xente que estea como cas mesmas necesidades que a ti. E, de feito, sucede moitas veces que sí, que se forman grupos nos 20 e tantos, grupos moi guais, non? Pois de 3, 4, 5... As persoas que sexan, vos erades en total cantos? A ver, despois cando ven Isaac, cando xa metemos a batería, éramos 7, non? É que erades... A ver... Erades bastantes. Carlos, Antonio, Miguel... Sí, éramos 7. É que, un lote, claro, mover eso... Claro. Un lote de peña, digo cho eu, é que a última xira que tiven da Luz Prendida éramos 7 e... É dicir, claro, todo moi ben, pero canta máis xente... Os que estades na industria sabedes o que é, pero se non só hai alguén que lle guste a música, pero a vez de público, o que implica mover económicamente 7 persoas. Nós que empezábamos a currar con cousas electrónicas, levábamos o baixo secuenciado, entonces tiñamos que levar in-ears, levar claquetas, non queríamos monitores en riba do escenario, queríamos a escena limpia. É que é verdade, que era desde os poucos que, sendo claro, unha banda que estaba empezando e todo, sí, ahora super común, ahora todo o mundo vai mundo, así. pero antes era... Claro, fora unha inversión, cada un comprou o seu in-ear porque non había pasta, sabes? Era como ti cos teus ahorritos de tocar en alboradas e de ir tocar a bodas ca gaita xuntas, e recordo que fora como... para min naquele momento moitísima pasta comprarme un in-ear para min sola. E uns cascos, claro, eu aparte teño como problemas auditivos, entón os meus cascos tiñan que ser como moi concretos e moi especiales, fora moita pasta. Buf. É que isto, claro, é o que antes dixéchelo e que era o que decías de é moito curro, o sea, non deixa de ser un traballo, non? O sea, dixeches algo así como de caes na conta de que sí, o sea, que é un traballo solo que no momento no que ti, o sea, non é o mismo. Ahora mismo, pois no plano no que estás agora ti e moitos dos teus compañeiros, que é, pois eu teño que facer todo este curro, pero teño unha remuneración económica, porque é un traballo. Pero é que antes, e xa non antes, agora eu se quero facer outro tipo de proxecto, pois por exemplo, como agora estou facendo con Alberto Romero e con Iván, que estamos facendo aí, pois é unha cousa aparte, para cantar música en portugués e así. Vale, de momento non temos un bolo solo contratado, pero todo o curro que se fixo, ti contas esa inversión, tanto de, inversión que fixeches, pois eu que sei, faste unhas fotos, faste un tal, tanto como inversión non tangible, é dicir, que non puxeches cartos físicos, pero puxeches horas de curro, de planificación, de ensaios, de tal, o sea, é dicir, como vos tan novos estabades currando a un nivel profesional, porque o curro era de nivel profesional completamente, bueno, estás intentando sacar adiante un proxecto. Ás veces hai proxectos que saen, ás veces hai proxectos que non saen, É que non pasa nada. É o drama real, porque claro.
Que si nós estábamos estudiando e ao mesmo tempo estabas intentando sacar un proxecto adiante, pero sempre, que eso, bueno, ahora vexo a larga, estou como moi orgullosa de telo enfrentado así, pero cando ves que as cousas non van ben, pensas, buah, fostes un flipao, quixestes facer unha pirámide, sabes, emular a Berroueto e as bandas que nós tiñamos como no... as bandas que nós escoitamos, sabes, que era, pois, Vetusta Morla, desde fora, e Berroueto, pois eso, Budiño, ese disco de Paralaia, sabes, que era como esas referencias todas que tes, ti queres facer unha cousa dese nivel. Musicalmente xa podes estar máis ou menos preparado, non? Pero en términos de horas e de esforzos, estou segura de que fixemos todo o posible para que eso pudera chegar a algún sitio, sabes? Pero ás veces, bueno, pois eu que sei, o estilo, ou o momento musical, ou, pois eso, ahora ti vas a un programador ou unha programadora e non se asustan por ver sabes, o desarrollo técnico que leva unha banda, pero daquela, sabes, pasamos de ser 4 ou 5 que podíamos tocar en acústico, un bombo, unha pandeireta e foliada, a de repente estar ao nivel como de reconocemento de tocar en foliadas, porque non estabas para de repente encher un colón, pero os medios técnicos eran inviables para unha foliada, entonces queda sin espacio. É que é verdad, porque se cadra un dos factores que perjudicou, bueno, que chegou a perjudicar pois, a un proxecto como este nese momento, era que en factores non directamente musicais estabades en terra de ninguén, sabes? Non estou aquí, pero tampouco estou alá. Entón, aquí podería encaixar, pero non é viable pois, pola parte técnica ou porque non... por outros elementos, sabes? E ao mesmo tempo tampouco estás no punto de voume facer unha xira de teatros con todo... Claro, non eres... Porque nadie... Como vivía non, xe non é o día. Claro, non é viable. Non é viable despois que, é dicir, eu mesmo comigo, non, con MJ, aínda tendo 10 anos detrás, eu, por exemplo, cando dixen vou pechar a xira de A Luz Prendida porque sinto que xa cerrei un ciclo, xa levaba 3 anos xirando iso, porque como me colleu a pandemia polo medio, eu dixen, voulle dar máis tempo a este disco, é que dame igual, é que creo que o disco merece, porque... Aparte, todo ahora ten que ser como... Dios, super rápido, un ano por seguinte, outra cousa, dixo, pero Dios mío, antes as giras duraban muitísimo máis tempo, había espectáculos, xa non de música solo, de baile, de teatro, que duraban anos, porque o importante é que chegues a xente, non... Sabes, é como que agora o tema da caducidade do arte é unha cousa horrorosa, pero bueno, é o tempo que nos está tocando vivir. Eu creo que tamén agora estamos nun punto no que se produce moito, moi rápido, e non sempre sabes, non sempre é o suficientemente maduro, sabes, ou non digo xa, non me poño a decir bo ou malo, pero notase que incluso, é dicir, incluso polo menos eu que me estou quitando deso, pero entre nós, cando falas cos compañeiros, hai como unha ansiedade de dicir, é que non te atreves a parar. O sea, teño falado con colegas que están nun momento da súa vida de auge absoluto e dis, Dios, é que necesito descansar, necesito ter un ano, xa non descanso físico nin mental, senón se quero compoñer o seguinte disco ou quero traballar no seguinte proxecto, necesito tempo, non podo compoñer un disco de calidad nunha furgoneta. Xa, é que aí é onde... Estás roto, pero estás cansado. Pero é que ti ademais para compoñer... Pero se paras, de repente a industria diche outro por sitio, estás fora xa, entón tes ese medo a... Tes un nombre, pero non ten tanto recorrido, igual non és, pois non sei, sabes... É que dicir nombre sempre me dame, porque sempre te olvidas de algún, pero eu que sei, xente como Xavier que ten un público super fiel que leva de toda a vida, Guadi, sabes, estes nombres de pois os nosos grandes referentes, Mercedes Peón, Budiño, a xente que ten un público que os siga donde vayan e que van con eles, non? Pero estas generacións todas da hora, dá igual ao nivel ao que estean, sabes? Tes un público que hoxe está para ti e mañán igual non, porque aínda non maduraron contigo, non cambiaron anos da súa vida contigo, sabes? Non se fixeron, non pasaron da adolescencia a ser adultos contigo. E ao final, eu creo que esta tendencia que hai é mala en general, o sea, ten as súas cousas boas, sí, pero para min eu poño nunha balanza as cousas boas e as malas, e eu vexo máis cousas malas que non estamos aínda sendo moi conscientes das malas consecuencias que teñen e que van ter, porque aínda asimos ver, é dicir, aínda van vir as malas consecuencias. A que me refiro? Por exemplo, que se un músico sinte iso, porque non é por nada, que mola da túa música? Entre outras cousas, mola que ti na túa música plasmes cousas ou transmitas cousas ou contes cousas pois que de algún lado che teñen que vir. E para que che veñan esas cousas tes que vivir. E vivir é moito máis alá. Imagina que ti
claro, todo o que contas, todo o que tal, todo se basea en tu vida de artista. Pois mira, un tema ou dous está moi guai, pero despois o público é que lle dá igual, sabes? É dicir, o público non vive a túa vida e terá outras movidas na cabeza, non? É dicir, tens que vivir como persoa e ter tempo pois para empaparte do mundo para despois contarlle cousas ao mundo. Claro, ter algo que aportarlle. Claro, non sei con quen falaba eu a nivel de tema da industria, pero estábamos falando de artistas aínda como a quen di da vella escola, entón que me dicía, claro, falábamos de date conta como é o rollo, estábamos falando meramente de temas de contabilidade e así, o sea, non estábamos falando ni siquiera do ciclo a nivel artístico, de como, é dicir, se te fijas, os grandes artistas fan moito de un ano de xira ou o tempo X, é dicir, xira disco, pero cando están ao disco, cando están a xira, Claro. Entón, unha das cousas que abordábamos era cando ti estás pa o disco, de como ás veces cando estás na xira estás cotizando moito, pois estás pagando un montón, pero cando tes que estar ao disco como que non hai, é dicir, a nosa economía non está preparada, non, para os ciclos que ten o mundo artístico. Entón era en base a isto, pero que ahora mesmo isto é o que dis, nos artistas que veñen aquí detrás, que están no boom, nestes booms que veñen agora, que eu falo de forma indirecta porque eu non formo parte dese círculo, inda que me empeñar ahora moitísimo, non vou formar, porque non depende, hai xente que pensa que é cuestión de querer facer algo e entrar, non depende deso. No, eso como estas frases de si quieres puedes, no. No, e eu é o que sempre digo, que cuidado, non me molan esas mensaxes, e sempre que vou aos centros de ensino e así, non é que lles diga, eu digolles, pois se tedes inquietudes, facede cousas, pero despois a vida é dura, o cal non quere decir, sabes, que te xa, é que dá medo. A min pásame cando vou dar charlas, pero non sabes onde meter o punto de pesimismo como para que a xente non se agobie, pero tampouco venderlles un fume que non é. Claro, efectivamente, porque ademais, é dicir, ás veces a xente cando lle vai ben ou de repente está no medio do boom é incapaz de analizar as cousas dende fora, e entre outras cousas é que ti unha vez empezas a ter éxito, é dicir, o éxito xera cartos, cos cartos podes cada vez contar con máis xente, ao contar con máis xente tes máis xente que che axude a facer cousas, tes máis cabezas pensando no teu proxecto, por tanto, non é o mismo un single que saque eu, como por exemplo, antes de vir aquí onde a ti, estaba a toda a leche, acabando a portada, colgando nas plataformas para ver se con suerte el viernes xa está disponible, mas eu dicindo, a ver, esta semana cando fago o lyric video que teño que facer, sabes? Isto é unha loucura absoluta. É dicir, e ainda así considérome privilexiada porque hai artistas que teñen o temazo nas mans e non teñen os coñecementos ou as ferramentas para hacerse a portada e o lyric video, sabes? Eu digo, ainda teño que dicir, sou unha privilexiada por autoexplotarme. É que o nivel de curro é o mismo que esas bandas que o están petando. É que ese é o drama. Pero non nos podes pedir a mesma velocidade a todos. Eso é injusto, sabes? Eso é o injusto. Porque eu este tema levo moitísimo tempo. É dicir, porque agora estou nese ritmo de por que saco singles e ainda non me metín a un novo disco. Porque polo menos, ainda dedicándolle moito tempo aos singles, podo ir seguindo ofrecendo cousas pouco a pouco. Claro. E tamén as cousas como son, máis que pola exixencia do mercado, é pola miña impaciencia. Porque quero compartir as cousas. Pero eu sinto que estamos como nun momento raro no que, se ven os propios artistas, notan, non? Como ese rollo de necesito ter tempo para espacio, parar, compoñer. Tamén a propia industria non favorece eso, porque, é dicir, tampouco ves que nas programacións se faga un barbeito, sabes? É dicir, é como de programeiche o ano pasado, programoche este ano e programareiche o ano que ven se me sigue convindo. Claro. E non se fai como un barbeito cultural, sabes? De, pois mira, este ano ves ti, outro ano ven outro, despois igual sacas un disco que sexa volvo te traer. Se fai eso como con un grupo moi reducido, que eso tamén é, sabes, pois a propia industria mira cal é o público de masas, non? Cal é o público que está disposto a comprar entradas a 200 pavos, ese público que escuita, pois o que escuita ese público levámoslo, sabes? Ao final é un negocio, é un traballo, e tamén, bueno, pois eu tamén non entendo, sabes? Digo, non van programar cousas que non lle compensen, pero pois é unha pena realmente cos circuitos que se vayan pechando solo a
os macrofestivales que teñen que pensar na súa economía tamén, non están pensando solo en cultura o pueblo. Claro, eu obviamente entendo a parte económica, pero considero que hasta non hai moito había como un equilibrio e unha variedade tamén de estilo, que iso tamén agradecese, sabes, que digas Claro, que unha cousa vai da man da outra. Se sabes? deixa de haber circuitos donde X estilos podan moverse, deixa de haber eses estilos, porque, que che digo, xa é como un compromiso enorme, este rollo de amor al arte, é absoluto, porque ti durante moitos anos, igual toda a túa vida, porque igual nunca chegas a vivir deso, estás te dedicando laboralmente a algo que non che genera ingresos, ás veces ningún, efectivamente. Entón, ti estás nese punto e ves que directamente non tes onde tocar, que faz? Sí. Para iso toco o canto na miña ducha, claro, sabes? é que Se aínda tes algún espacio, pois non sei. Onte fun ver un concerto de jazz dun cuarteto de saxofón Sofilloa. E dixo, claro, miraba para estes chavales e dixía, que máis espacios lles queda para tocar? Xa non dixo na Coruña, en Galicia. Sí. Sabes, pois hai un par de festis que molan moito, pero claro, como hai poucos, eses poucos vai peña moi crack. E mola que hai ese espacio, pero a xente nova que está arrancando, que quere sacar un proxecto de jazz adiante, onde tocan en Galicia? É que non teñen, Hasta vas a un bar, porque hai outros estilos, bueno, porque te podes romper a cabeza chamando a locales que no verán poñen música en directo. Cantas veces oímos pois, jazz como música en directo ou rap ou outros estilos, sabes, que non sean pois, os habituales que se oen nun bar un día de verán pola tarde na Coruña. Claro, se ti estás nese punto, tes 20 anos, pois igual dice que se non teño onde tocar, cal é a meta final? A meta final é tocar, enseñar o que ti faz ao mundo. Se non tes onde facelo, xa non o faz. Entón, vais capando cada vez máis hasta que só hai bandas e grupos que teñen onde tocar. É natural. E eu a sensación que teño é que si isto sigue así e a velocidade a que vai, porque ademais non noto que sexa unha transición, sabes, que dis ti, non noto esta transición, é unha transición para mí moi agresiva está sendo, porque a velocidade para mí está sendo moi brusca, o sea, para min eu vi a tendencia que levaban as cousas antes da pandemia e unha vez xa non hai a excusa da pandemia, é dicir, porque antes ainda había a excusa de es que nos estamos recuperando, que restriccións e que tal. Ahora xa non hai esa excusa, xa dende o ano pasado esa excusa xa non. A nova normalidade xa é normal. Xa é, normal entre comillas moi grandes. Entre moitas comillas. Entón, ahora xa non hai esa excusa, ben, pero noto que a velocidade a que estamos camiñando cara a un rollo no que cada vez está quedando tan pouco espazo para todo o que sexa un pouco que saia do rego do que sexa mainstream, sabes? Porque, decir, eu sempre que falo destas cousas é o que digo, non se trata de atacar o mainstream, porque non é cuestión de atacar nada, sino de o mainstream é o mainstream e a xente que non somos mainstream non é que pretendamos ser mainstream, pero se ti tes unha parcela e tes un público e é pequeno, molache poder seguir dirixíndote a este público. Si xa non hai programacións para esta xente que estamos na periferia, entón ti tes dúas opcións, como me pasa a min, que eu digo, para ter 3 bolos, como a quen di, cando me lo ocurre un montón, o sea, faz todo o que é pos ao servicio do programador toda a maquinaria burocrática, é dicir, o poder contratarte, é dicir, que estés currando con xente que poda facer toda a parte administrativa, ou que ti sexas autónomo, o sea, todo o que tens que facer para decir, vale, podo exercer este traballo. Sacas traballo novo, tes a maquinaria burocrática, meteste nos circuitos, faz todo iso e ves que non hai sitio para ti, entón dis ti, eu para o ano que ven vou invertir este tempo noutras cousas. En ter outro traballo que che dea para vivir. É que ao final queremos vivir de estar vivos, sabes? De pagar un alquiler, unha luz, un gas, o que sea. O que pasa é que no directo ímos acabar perdendo moitas cousas. Gústame pensar que hai épocas e que hai temporadas e que non sei, porque igual na época de miña nai se puxo moitísimo de moda todo o que viña de fora e a música tradicional viviu unha leche da, sabes, a generación de meus pais era como, son cousas de vellos, que nos pasará ahora nós, pois co que escuitan nosos pais, é como generacional, non? Jústame pensar que igual que eso tuvo un auge, ahora de repente hai un mundo de foliadas e de chavalada que lle encanta ir a foliadas, tocar, bailar, e que se volve a vivir a música tradicional desde o ocio e desde a comunidade. Gustaríame pensar que a industria tamén terá cambios, sabes? Que agora pues, está de moda isto e funciona, e os festis petan, no? e vivimos así, pues que daqui a un tempo a xente pues, tamén buscará outras cousas. Esa mesma juventud que agora demanda
festas en espacios gigantes, con pulseras e con purpurina, pois que igual dentro dun tempo demanda outra cousa, porque a súa vida tamén vai cambiar. Non sei, chámame esperanzada, pero gustame pensar así para non morirme de pena. Sí, no, é que o eso ou dicir, bueno, pues vámonos tirando todos así. Eu teño carné de camión por se acaso como plan B na vida, nunca se sabe onde che vai levar, hai que ter plans B, nenos. O meu nenas. plan B é formarme como alicatadora. Aí hai pasto. Hai ahora mismo, ves, é que son ciclos, sabes? Houve épocas onde ser fontanera, albañil, electricista, era pois, o que facía a xente que non daba para facer carreiras universitarias. E agora non atopas un fontanero. E agora non nos tens encontrado, teñen uns sueldazos que te cagas, están a lote de traballo, sabes? Escollendo eles e elas onde queren traballar. Pois ciclos, eu que sei. Fontanera de día, música de noite. Música de noche. Ese é o drama. Que para poder ser músico tens que ter outros traballos e dedicarlle tempo. E despois é como... Que guai, non? Estás vivindo o teu sono. E dixo, estou traballando. É como a miña ilusión é traballar. Claro. Porque estudiei. Ou ainda que non estudiara, sabes? Porque te estás esforzando. Que Tamén mólame que digas iso, porque romantízase moito isto. E a decir, claro que, mira, eu é o que penso. O sea, realmente, e dirásme se a ti che pasa igual ou simpatizas con isto, detrás desto, o sea, si isto, jaja, jeje, subes a un escenario, mola mogollón, que adrenalina, que tal. Pero detrás destas sonrisas tamén hai moitas lágrimas, e moito sacrificio, e días que igual, pois, eu que sei, estás enferma, e estás encima dun escenario, dando o callo dicindo, veña, vamos facer o mellor posible, e que acabo o concerto xa, porque quero ir para a cama, a ver se me recupero. Isto tamén sucede, porque a xente pensa que é todo jeje. Pero precisamente, sí, vale, eu ás veces digo, co peso, ca responsabilidade que genera isto e a ansiedade que me dá ás veces, que a ansiedade non é tanto por dicir, ai, que ansiedade, que teño que subir a un escenario e hai público diante. No, para min ás veces a ansiedade, teño tanta responsabilidade que... sabes, se empezan a torcer cousas, me viene todo encima, sabes, non teño un paraugas, entón, iso genera ansiedade, pero dis ti, pois porque, pénsalo en frío, dis, por que non te buscas outra cousa, por que non faz outra cousa, porque realmente atopas aí algo que dis, isto vale a pena a pesar de todo. Sí, eu en tantos anos non che sei explicar o que é, o sea, non sei decirche o número de veces que dixen hasta aquí. Non me compensa económicamente, evidentemente, teño que buscar un traballo, quero ter unha vida, o sea, quero poder, os ahora xa non, porque xa fai anos, non? Como que, pois, eso, ao final eu opositei, metime a traballar nos coles, porque era como, teño unha edad, quero deixar de pedir cartos aos meus pais, quero poder vivir independiente, quero ter un piso de alquiler e non ter que ter unha parexa ou uns pais detrás que me respalden, sabes? Entón, eu, como que sempre tuve moito medo a esa dependencia económica cos demás, entón, pois, saquei a carreira, metime a opositar xa, despois metime como na universidade con contrato porque non necesitaba ter un sueldo para vivir. Pero a cantidad de veces que dixen, se non me compensa económicamente, se me genera, porque a maiores de todo isto están que cando ti fas música cas cousas que ti sintes, estás te metendo en pelotas diante da xente. É que aí onde está. Entón veñen os teus dramas internos, as inseguridades, o que me costou a min escuitar a miña voz gravada, son anos da miña vida chorando cada vez que me gravo, poñendo os cascos e dicindo isto é unha merda, isto non vale para nada, non sei cantar, non sei facelo, clases de canto, levo indo a clases de canto toda a miña vida esperando de repente ser Rosalía, sabes? E non chega, porque as expectativas que temos tamén de cada un son unha leche, e queres ser perfecto porque ves que se non és perfecto nadie che chama, nin che contratan, tens que ser o produto increíble, non? Entón levo toda a miña vida formándome para pois ter unha técnica perfecta, para cantar perfecto, para colocar perfecto, pois agora vai a clases de baile, pois agora intenta aprender a levar as redes sociales, que agora de repente teño que ser creadora de contenido tamén. Sí. E todos eses medos que ti tes contigo mismo, as cousas que cantas, as letras que dis, o que estás contando, son os teus dramas, os teus dolores. A todo eso sumas ese que non das vivido deso, como é un camiño duro. E con eso sigo aquí. O por qué? Pois non teño ni idea, chica. Porque ti, é dicir, un pouco, cando rematou ese ciclo de Samarúas, é aí onde ti, un pouco a nivel vital, dixeches, bueno, vou buscar outros camiños. Eu seguín cando decidimos que Samarúas xa cumplira o
o ciclo, non? Realmente, bueno, dijo moi romántico, cando Samarúas deixou de ter concertos e non había a onde ir, ni se vendían discos, ni se conseguía salir a ningún lado. Entón, chavales, mirade, cada un polo seu lado, non podemos seguir ensaiando todas as semanas cando non tes un bolo todo o ano. Para que? Porque é desplazamiento de coche, é fins de semana ocupados, é intentar romperte a cabeza con pois vamos facer algo máis no directo a ver se así funciona mellor. É unha inversión que non vai a ningún lado. Entón decidimos, mira, este proxecto non funciona, a xente non lle gusta ou o que sea non está funcionando, non é o seu momento, pois deixámoslo aquí, foi moi bonito e xa está. Eu intento un proxecto a dúo con Carlos, que era Mara, que era unha cousa que era menos folk, igual tiraba máis cara ao pop, que sempre me gustou moito esa línea tamén, e de repente ven a pandemia, sabes, foi como íbamos ir ao Mumi a presentar o... É que eu lembro de ver algunha cousa, pero non sabía se era como unha especie de algo is coming, non? Ou si é que foi eso, foi algo is coming e non comenzou, sabes, e se murió. O sea, o seu arranque iba a ser un pouco eso, no Mumi, íbamos tocar, íbamos falar con programadoras e demais, e de repente que estaba eu en Santiago, de camiño ao Mumi, e foi cando dixeron, tirada pa casa que se pecha o mundo, e foi literal. Entonces, bueno, tanto a min como a Carlos, pois viñamos... Ao final era eso, non? Samarúas foi unha época moi bonita, pero foi moi dolorosa tamén. A nivel de autoestima e de inseguridades generachas todas, porque sintes que non vales nada, que por eso non funcionas. E tocar en riba dun escenario non é unha cuestión de cantidad de xente, é que toquei un montón de veces vendo a xente aburrida esperando a que chegara o seguinte grupo. Porque tocas igual en contextos onde non ten moito sentido, sabes? Nunha foliada Samarúas non tiña moito sentido, igual estás esperando a que veña Radio Cos. Entonces nótalo, é horroroso. Porque é como, Dios, quero marchar porque pues, estou agobiando, eu estou me agobiando, é imposible, non conectas nada. Entonces todo ese dolor, de repente ves, veña, outro proxecto, vámoslo intentar, máis pequeniños, somos dous, simplificamos, imos ás salas, e foi unha leche. Entonces xa, fuera. Pero si se meteu a pandemia polo medio, claro, a leche foi a pandemia, entendo, non? Sí. A leche foi a pandemia, pero claro, pillónos a min e a Carlos como en puntos diferentes. Eu de, Dios, teño que seguirlo intentando porque que quero encontrar o proxecto de Carlos, pois tamén lle levo un lote de anos e fui como, mira, eu necesito descansar, necesito parar, encontrarme ben, empezábamos os dous a ter moitos problemas de ansiedade, de ataques de pánico e rollos así. Entonces, bueno, pues Carlos seguiu formándose, metióse no conservatorio, está estudiando no superior, e a Arritmia creo que foi tamén como unha oportunidade de estar nunha banda, pero xa unha banda que xa funciona, que xa ten o seu circuito, que é como ir a mesa posta, sabes? E que non tes como esa responsabilidade, porque creo que lle xudou a curar un montón toda esa merda que traíamos de atrás. Ti vas a sumar, non vas a... De feito, eu lembro, antes de que eu empezara este podcast, cunha das persoas que eu falara, fora con Carlos, que dixenlle, porque tivemos como unha conversación falando disto, destas cousas. Eu dixen, tío, quero facer un podcast tal, non sei que, si molaríame falar contigo para falar destas cousas. Dixenme, vale, guai, pero máis adiante, porque agora non me apetece falar destas cousas. Eu, vale, tamén o entendo. Si, eu fixen unha entrevista aí fai pouco, que sacamos un número da revista Galega de Educación, todo dedicado á música. E falan, pois así, 3 chavaliños novos, cada un como desde a súa plataforma, sabes? Pois Carlos igual máis metido en YouTube ou en Instagram, estaba Alberto, que creo que está máis en Twitch, non? Alberto Busto. Sí, Alberto Busto. E falaban un pouco pues, de, bueno, salud mental, música, redes sociales, todo eso, así que me gustou un montón que Carlos, sabes, xa se sentira cómodo como para falar de, pues que é un mundo complicado e a nivel mental e as redes fan moitísimo mal, porque eu igual estou un día son moi polares, ou te axudan moito ou non te axudan nada. No, e despois que ademais, a min pásame que eu de repente estou contentísima, imagina, levo todo un día que estou grabando, levo todo o día grabando, de ai, que ben quedaron estes ventos, eu toda ilusionada, de ai, que bonito, porque son cousas que, cando as cancións que faz se materializan, é que é o gran problema que teño, e por iso non me decido a deixar xa a música definitivamente, que é o que digo, pois mira, igual terei que mandar a freír espárragos o circuito e os directos ou o circuito. Non que tamén o camiño non é o camiño, hai moitos camiños. Entón, pois igual
deixar de ser unha música do circuito profesional, non? E ser un ente que está por aí flotando no mundo, seguir existindo, pero teño a necesidade de seguir creando cancións, porque é dicir, non podo decir, eu mañá igual non teño un euro para producir algo ben, pero sigo tendo unha guitarra, sabendo a tocar e un par de micros para gravar algo guitarra e voz e colgalo ainda que sexa en YouTube. Vou seguir podendo facer iso. As cancións siguen nacendo. Agora ben, o nivel, o sea, para min a droga é dende que teño a idea da canción ata que ves que vas grabando aquí. Este día gravamos percusión, eu xa estou in love. Despois, a canción que vai salir agora, Tres cubano con Alberto. A primeira vez que gravo un tres cubano e eu xa, sabes, emocionadísima porque, Dios, e isto como mola e isto ves, a miña é diferente, porque a min o proceso todo de gravación, de estudio, de escuitarme, de que naceran os temas que había na cabeza como super traumático, porque non me parecía que nada estuvera a altura do que eu quería que sonara. Pero porque o nivel de exigencia contigo mesma é como, pero horroroso, que está para ben, min é como quero dicir, eu sou unha persona moi introvertida, cóstame moito falar ca xente, e máis, exígeme, me pasou fai 2 días, 3 días, con unha conversación un pouco random cun chaval, eu caio moi mal de primeiras. A xente leme como soberbia ou prepotente, e non é por excusarme, pero xúntase que son introvertida con que son bastante xorda, entón eu suelo estar no meu universo personal, non me entero de nada. A mí pásame tamén, se te sirve de consolo. Claro, entón é como que cando canto, non me costa nada eso. Eu estou en riba dun escenario como tan protocolario, enténdeme, sabes? Teño como que me gustan as cousas que na miña cabeza as entendo e teñen un orden. Sí. Falar con unha persona é aleatorio. Non sabes pa onde vai ir, nin que che vai dicir, nin o que non. Non sabes como responder, eu sempre estou como en ter mi control del espacio. Pois nun escenario todo está baixo control, enténdeme, sabes? Con todo que pode salir mal, como na vida en general, pero ti sabes que empezas esta hora, que tocas estes temas, despois ven este, voulles contar isto, como super fácil para min expresarme cousas que, non sei, é que eu vexo ahora letras que escribín fai 4 ou 5 anos e leoas e digo, wow, levo indo a terapia 2 anos, a nivel consciencia, estou ahora sendo consciente de cousas que entendo que as estaba escribindo fai 3 anos. Que é como, wow, como falaba desto? Se eu non tiña nin idea de que estaba sentindo isto, pero sale para fora. Sabes, colles un boli ou posta a cantar e o que estás transmitindo emocionalmente ca voz di moito de como te encontras ti. Entón, eu necesito como un regulador. Para min a música regúlame como persona no mundo. Pois como nenos que teñen xoguetes favoritos que necesitan telos para gestionar a ansiedade, eu gestionome cantando. A min pasame igual porque, é dicir, nin todas as cancións que faz sempre van salir ao mundo ou sempre vas facer algo con elas, pero eu hai veces que é como de teño un come dentro, teño un come que si collo a guitarra 10 minutos, ainda que sexa un boceto de canción ou algo así tal, bótalo para fora e despois ao día seguinte, pasados 2 días, 3, colles, volves cantar eso e é como que estás vendo ese sentimento dende fora. E axúdache tamén a entender mellor o que sintes, a procesar ese sentimento, tanto ás veces tristuras ou cousas chungas, como ás veces rollo de, estou eufórica, a min hai algo aquí que me está removendo, non sei moi ben que dicir. E tamén cando te enfrentas ao papel, de repente ves que estás escribindo algo que dis, de onde saliu isto? O sea, que me estou contando a min mesma? Que de forma consciente... Sí. Eu flipei moito con letras que dixo, wow, porque non, o sea, eu botei unha temporada aí, bueno, anos, como moi triste. Non tiña ganas de salir da casa, estaba sempre un pouco apática. Normalicei tanto ser así que chegou un punto en que non me acordaba como era antes de todo eso, sabes? Eu algunha vez fun sociable, algunha vez me gustou salir e beber, a estar de fiesta ca peña, era como, creo que xa nasín sendo así. E de repente, bueno, pues petas abaixo e dis, bueno, pues vamos a ir a terapia, los ahorritos deste dinero que non me gané con la música, e bueno, me tienen ir a terapia. E de repente empezan a salir movidas e cousas que ti crees que tes escondidas que estaban salindo xa ca música. Claro. Entonces, claro, tamén fui esa época como de corte, despois de Mara botei... A mí salvou unha vida Pan Sen Front, Pandereteiras Sen Fronteiros salvou unha vida estar aí, pero sí que digamos que como o meu proceso propio creativo quedou paralizado durante un par de anos. E creo que foi cando peor estuve. Entonces, cando salín deso e vin o que escribira antes, dixo, que
o meu corpo xa notaba sabes, ti xa eres consciente de moitas cousas que sintes, o que pasa que, bueno, pois por medo... E non sempre somos capaces de velo, porque é moi fácil, cando levas un tempo indo a terapia, dis, como non me daba conta? Ostra, levas un tempo xa traballando neso. Claro. E tamén pasamos por fases, pero o que decías de, cando estaba así, que non era, que che costaba, o sea, que non... É dicir, eu sí que noto que cando, para min un regulador de, tía, estás mal, é o bloqueo creativo. Pero, o sea, que eu agora podo estar super ben e que me digas, boa, tía, necesito que me escribas unha letra para non sei que, é que non me saia nada. Ou como aí atrás, que eu que sei, estou con algunha colaboración e así, e a mítica de, me cajo en tal, somos 3 a escribir e todo, e nadie, sabes, nadie é capaz de, a nadie lle sale, sabes, tal. Entón, cando empezamos a tirar todos do fío, todo sale, pero iso é un bloqueo natural, de que non, é dicir, non todo che vai salir ao momento, pero cando levas moito tempo sin coller o papel, coller bueno, no meu caso a guitarra, cantar, diste, aquí pasan cosas, están pasando cosas, entón... Sí, eu chamolle, o sea, para min iso é como disociarme, sabes, salgome de mi cuerpo, digo, mira, a min ahora non me vale a pena isto, entón é como que non estás nin vivo, non estás en ti, nin a escuitar o teu corpo, nin a entenderte, nin a nada, entón fui como arrancar un pouquiño outra vez. E tamén, non sei no teu caso, pero tamén un certo medo tamén a toparnos con nós mesmos, non? Todo. Eu, por iso te digo, creo que somos máis conscientes, non sei se conscientes é a palabra, pero bueno, que se rascas un pouco encontras un montón de rollos. O que pasa é que tens que estar no momento preparado para encontrar todo iso que vas a encontrar debaixo da alfombra. Son moitos anos gardando aí todo. E de repente encontras cousas que che fan ter que tomar decisións na túa vida. É como no momento no que te das cuenta de algo, a túa vida tela que cambiar. E ás veces danos moito medo facer cambios grandes de, pois igual non son feliz aquí, ou igual non son feliz con esta persona, ou igual non son feliz neste traballo, ou igual non son feliz... E todo, sabes, ti podes estar moi triste, pero de repente dinche, deixa o teu chollo. Sabes, o ano pasado renunciei a un sueldo todos os meses por 2 concertos. E foi como vou non facelo se son consciente de que é o que quero facer? Non me vou perdonar o resto da miña vida, pero con que pago alquiler? Porque é moi bonito, pero o alquiler hai que pagalo. E a luz hai que pagala. E comer quero comer porque non me quero morir. Entonces, claro, ir a terapia para mí foi como un remolino que fixo e agora toma decisións. Ou senón asume que nas estás tomando que estás así porque queres. Porque esa sí que é como que queres entre comillas, que nadie me entenda mal, pero... Sí, no, pero é así tal cual, porque eu ás veces de pasarme movida, sabes, de, o sea, que sei, estás sacando un disco, pasa unha movida gorda, e ti, sabes, se te viene así todo el mundo arriba, o sea, todo el mundo encima, ou eu que sei, ou pasa algo, non, co teu proxecto, ou co teu directo, ou suspendenche un concerto, o que sexa, movidas destas, e eu levar así algún disgusto de que fago, e rollo de estar como super disgustada, desafogándome con miña nai, rollo de Dios mío, tal, non sei que, miña nai. Vale, tranquilidade ben tal, pero tamén me solta de María, este é o camiño que ti escolliches. Sabes, é dicir, ou arre ou xo, é dicir, estás a tempo de cambiar de decisión, pero se ti escolles este camiño, tamén ten unha serie de consecuencias, vale, é o que dis ti, que si, renuncia a un soldo tal, pero claro, si, por un lado, pues, tamén terás, é dicir, escolles un camiño que che traerá, pues, non vai ser gloria todo, pero ao mesmo tempo que dis ti, vale, iba a estar eu co meu soldo fijo, dicindo, e non fixen, e non sei que, porque tampouco nos damos moita marxe a, entre comillas, equivocarnos, porque parece que ás veces temos que tomar a decisión sempre, é dicir, tens que tomar decisións e tens que tomar a decisión correcta. E ti tens que tomar decisións. Claro. Si é a correcta ou non é a correcta, pero eso pasa lo verás. Sempre, que si ti chegas a, pois, quen queira estudiar a facer unha carreira, ti que capacidade tes con 16 anos de saber o que queres na vida? Sí. Con 16, que teño 31 e non teño nin idea do que vou cenar esta noite, que non teño a capacidade de decidir eso. Con 16 de repente dinche, non, mira, escolle o itinerario do bacharelato en función a carreira que vai a facer, pero que sei a que me quero dedicar. E de repente meteste nunha carreira e en segundo, terceiro, onde ven a crisis de será esta a carreira que queremos ou non, creo que a todos nos pasa na mesma edad, é que é o primeiro que che van á cabeza. Ahora que levo 2 anos, non vou tirar isto a empezar outra. E facemos eso con todo. Con todo. Hai veces incluso que eres consciente de que eso non é para ti, pero claro, que levas tanto invertido,
sea o que sea na vida, sea unha relación larga, unha hipoteca dunha casa, unha viaxe, un coche, un traballo, que sea, sabes? Como vas deixalo de repente? E somos conscientes de que nos amarga ese chollo, pero claro, é que a vida é moi dura. Entonces, acabas a carreira, sabes, eu dixeno sempre, ojalá, sin sacarle valor a nadie, que non se entenda mal. Eu teño un montón de colegas, eu estudiei educación primaria, teño colegas que a vocación da súa vida ser profe, son as mellores profes do mundo, son super felices. Opositaron e teñen o traballo dos seus soños, con 24, 25 anos, que terán dramas na vida e a vida non é fácil para todo o mundo, pero ese colchón de vida que ti tes un sueldo, tes un traballo, pois como busca todo o mundo xa o tes. Cando eres músico ou artista en general, eu creo que eso non o vas ter na vida. Nunca vas ter a tranquilidade. Ou eres Beyoncé. Xa. E xa tes un colchón suficientemente grande como para parar o resto da tua vida. Ou os que estamos no mundo dos mortales, eu creo que escollestes este camiño, pero non sabes a onde che vai levar, nin se vas vivir nel toda a vida. Porque igual, pois, para o ano que ven teño que coller o camión a meterme a conducir para sacarme un sueldo, non sei. Pero tamén porque medimos todo a nivel económico, entendes? Porque igual hasta podes ter un traballo fijo e estás tan guai e todo o rollo, pero igual venche unha enfermedade e duras dous. Efectivamente, claro. É que a min pasou, eu opositei, eu empecé a traballar, eu tuve 5 anos sendo profe, era como renuncio a isto? Xa. Se eu teño un sueldo todos os meses, teño un horario guai, teño posibilidades guais, pero claro, se te queres dedicar á música, tamén lle tens que dedicar unhas horas e estar tranquilo e ter disponibilidade para que che dixan, no, salcho un concerto este día, ai no, que traballo, noutra cousa diferente, sabes? É como, a min resultábame este rollo de ou intento a tope a ver que pasa, ou senón sempre vou estar co rollo de non me saliu ben porque sempre estuve en paralelo con moitos traballos ao mesmo tempo. Entonces, como que este é ese ano no que eu arriesgo e digo, pois todo pa aquí, que o ano que ven non vai ben, eu creo que vou polo menos morrer tranquila de que dixen, un ano conseguino, un ano vivindo de ser música, fin, onde chegue isto. E despois, pois, o que sea, sabes? Virei aquí a deixar o meu currículum, dáseme que te cagas limpiar, ordeno moi ben, baixo os meus criterios, pero ordeno moi ben. Se alguén necesita personal, igual o ano que ven me toca, pero hecho que o ano que ven poñemos un anuncio. Tania, pode conducirte un camión, limpiarte la casa. E é que ti dilo de coña o do camión, pero é que, ostras, nunca se sabe, nunca se sabe. É que eso non é cousa menor, é moito jeje. Pois mira, se queres conducir camións ou así, pásame a mí un currículum que igual podo che mover por aquí e conseguir. Podo ser chofer de grupos, polo menos sabes, hijo metido no mundo, pero dentro de outro punto da industria, nunca se sabe. É que a vida dá moitas voltas, a ver, que obviamente sí que nos temos que preocupar polo futuro, pero eu que son obsesionada de preocuparme polo futuro, estoume intentando sacar de eso porque senón estou vivindo no futuro, cunha angustia que flipas. No futuro, cando non estou vivindo o presente e, sobre todo, non estou aproveitando o presente, porque a mí pásame que hai días que estou tan agobiada con mismamente aí atrás, é que estive un par de semanas de baixón vendo, ostra, dende tal mes non dou un concerto, o próximo concerto teño en tal mes, empezo a contar 1, 2, 3, 4, eu digo, ai, mi madriña, a ver este trimestre, claro, autónoma, sabes, eu, ai, mi má, pois menos mal que teño tal cousa, pero tal cousa en tal mes acabo, e de onde saco estos ingresos? Ai, teño que buscar clientes, ai, de que puente me tiro, claro, entón empeza todo ese agobio, digo eu. Eu entendo, pero claro, cando te ves, pois agora, imagínate, sabes, veste na cuenta unha cantidad de números que non che chegan para pagar o alquiler do mes que ven, te cagas. Sí. Entón, claro que te planteas cousas. E eu teño claro que, o sea, adoro a música e adoro vivir nese contexto, pero adoro vivir. Sí. E adoro vivir cun mínimo de libertad, que poder ter a miña vivienda, sabes, sea de alquiler, sea un chabolo tirado no medio da nada, o sea, non necesito grandes lujos, un teito, non pasar frío e pero ya. un teito asegurado, que parece, cando decimos que queremos unha vivienda, parece que estamos anhelando un palacio a pie de mar. Quero un palacio con piscina climatizada, no, quero vivir. Queremos ter asegurado un teito. Quero ter un sitio onde vivir, claro, que non sea ir, papá, mamá, acollédeme outra vez, sabes? Que teñen os seus gastos e a súa vida tamén. E con as garantías, porque o tema é que non é que, o sea, a nosa xeración xa non é que, ás veces cando dis, sí, alquiler guai, pero molaríame ter algo asegurado que sona que vas de Marquesa? No, vou de tal e como están ahora mesmo as cousas que tranquilamente dun día para outro che din 300 pavos máis. Sí, donde pagas tal, claro. Teño un montón conozco moitas amigas que lle subiron o alquiler, de repente este ano tuveron que marchar. Sí, é que como tal e como se está poñendo... Que é a tua casa, Dios, era un alquiler, pero eu levo no piso no que estou agora, levo 4 anos.
sinto a miña casa, sabes? Sí, Sei que sí. non é miña, pero sinto a miña casa. Claro. Se de repente eu non me podo permitir vivir aí, pois vivirei noutro sitio, pero poder permitirte algún, porque hoxe en día Sí. necesitas mínimo 400 pavos, moi mínimo. Moi mínimo, moi Para ir mínimo. pa un piso, 400 Sí. pavos, tens que ter un ingreso todos os meses. De algo, non podes Sí, dicir, sí, sí. traballo un mes e o resto do ano Pero é rasco que barriga. ingreso é ter en conta que, é dicir, comemos, sabes? Hai que pagar recibos. Se dixo que eu levo moito plano económico, pero Claro. porque teño É como dicir, este rollo de, no, Dios, pero- teño 30 anos, teño que ser autónoma de meus pais. Pero Dios mío, tamén- algún día terei que independizarme deles Sí, sí. ao 100%, que non tiña que pedirlles pasta. E a miña eso dame moita rabia. Pero é que, mira, estamos todos así e ademais que, o sea, tendo estudios, o sea, non sendo xente que digas ti, no, que estamos vivindo de rentas, no. É dicir, unha xeración que estudou, xa non me meto por si fixeches unha carreira ou 20 másters, que estudiaches no que fora, sabes? Inda que fora outro tipo de formación ou te especializaras nalgún tipo de profesión, da igual, eso para Sí, mí que tamén xa é non lle estudiar. podemos decir, poñer a excusa de no, é que como non ten estudios non encontro traballo. Somos unha xeración que non podo ter máis estudios dos que teño. formámonos, sempre tivemos inquietude, sabes, é dicir, home, haberá algún, pero que decir, a maior parte da xente que eu coñezo así da nosa xeración, sempre movimos o cu, sabes? Porque tamén fomos criados moi no rollo de buscar esa independencia, non? E verte frustrado de ver que canto mellor che vai económicamente, é dicir, de, pois este ano estou un pouco mellor que o ano pasado, e ver que todo o que está fora está todavía peor, entón ti dis, é como, non sei se che pasa, a min polo menos era, eu tiña como unha línea roja que eran os 30, non? E entre outras cousas tiña o coa música, porque eu decía, vale, hasta ahora todo jeje, pero eu a partir dos 30 vou deixar de gastar tontamente os cartos nisto, é dicir, si rollo mente empresarial, non Sí, é, sabes? sí, aparte esa liña dos 30 como a partir de aquí non podes xogar a ser música. Claro, que como este claro, rollo de son unha nena que quere ter un grupo, claro, sabes? é dicir, A partir broma dos vai 30 ou che dá de durar, comer sí, ou non é un sí, traballo. Sí, é que para min era Pero no. a broma chega hasta aí e daí para diante, é dicir, a nivel, xa pensando a nivel empresarial, é como o rollo de aí para diante, eu o que non quero é seguir tirando os cartos, como a quen di, decir, isto é unha inversión que espera un retorno que polo menos me iguale a la inversión, polo menos. Cando ves que ás veces non sucede, dis ti, estou pintando a mona, porque é o que ás veces falo con colegas e digolles, si sumo todo o que invertín na música, ostra, eu xa tiña unha entrada e igual un pouco máis que unha entrada, sabes? Sí, eu non quero facer esa conta. Sabes? Entón, claro, ti pénsalo e dis, porque ás veces parecemos, a xente pensa que din, pobrecitos, os que persiguen sus sueños e queren dedicarse á música. Non, é que estamos sendo uns pringaos que estamos dedicando horas, curro, mano de obra e invertindo en cacharrada, en formación, en centos de cousas, moitos cartos, que nadie está, o sea, sabemos que a vida é dura, non estamos aquí choromicando, pero si ainda por riba quitas o factor de querer dedicarte a isto, xa dis, traballamos no que sexa, sabes, é o que dis ti, tanto collemos o camión como limpamos como ordenamos, lo que haga falta, hacemos lo que haga falta, ainda por riba ves que todo ese esforzo que faz non che sirve para ter unha vida solvente. Xa non digo tal, non sei, sabes? É dicir, temos... Están os tempos moi duros. Está os tempos Hai que ser duros, ricos. Sí, sí. É que é verdade, Hai que que ahora ser mismo ricos. xa non hai clase media, ahora solo... son los padres. Son los padres, fueron nuestros padres en algún momento. Efectivamente, sí. Pois precisamente falábamos de eso, de como pasaches por Samarúas, iniciaches ese proxecto, veo a pandemia, música sí ou música no, pero digamos que houve un xiro como, por así decirlo, que dende o ano pasado ou... Sí, igual fai 3 ou así. Empezar a xirar con Xurxo Fernández, con Pan Sen Frón, fui como, sabes, volver a arrancar, volverme a sentir cómoda, ter como moitas ganas de volver a vivir eso, de estar en escenarios e de estar con xente. Movémonos un montón, a verdade é que o Levaino funcionou super guai, Pan Sen Frón funciona super guai aparte, sabes, como grupo aparte. E despois de repente, pois, chámame un día Budiño, sabes, que está cambiando a banda, que ten un disco novo, que quere ter unha banda nova como acorde ao disco, un pouco máis tradicional, digamos. E eu xa empezo a chorar ese día, sabes, salindo ali chorando, ai, chamoume Budiño, Dios, podo creer. E fui como, aí fui donde tomei como a decisión en plan, vale, pois agora necesito
o que teño ten, sabes, unhas condicións, digamos, o traballo no que estaba tiña unha exclusividade, unhas condicións que non me permitían estar pois de maneira ao 100% como profesional e a tope. E iso foi o ano pasado, que foi cando empecé con Budiño. E este ano, de repente, pois levanto outro día o teléfono e chaman as fillas de Casandra, que tamén necesitan aí unha banda, queren levar banda nesta nova xira. E agora, pois aí estou, que non teño un fin de semana libre hasta noviembre, creo. Será o próximo fin de semana libre que teño no ano. É feliz, claro. Wow. E cantos máis concertos hai, sempre son feliz. Agora teño o drama de que ás veces encaixan proxectos e digo, sabes, a angustia, non quero deixar a nadie tirado, nin dixille a nadie que non é horrible. Iso, para min é horrible, eu non son capaz. É que iso costa moito. É que ti, mira, o sea, é tan jodido isto que incluso tamén algún músico co que traballo que é como, obviamente queres traballar, obviamente queres ter proxectos, o sea, queres ter concertos, estás en varios proxectos e de repente o drama ven cando empezan a coincidir cousas. Que é casi imposible que non, porque os circuitos que hai en Galicia teñen, o sea, cando hai sol é cando hai sol, sabes? Sí, non tes festas festas durante todo o inverno. Entón, esos meses de abril hasta setembro, outubro, é cando toca a xente. Claro. Entón, é imposible que non che coincidan. Pero, bueno, a verdade é que estou como super... como que teño moita suerte nese aspecto cos proxectos, porque pois, tanto María, Sara, como Budiño e Xurxo, é como que buscamos a mellor forma de solucionar e de que nadie quede... Sempre hai xente coa que se pode contar ou mover o que se pode, sabes? Porque a programación non podes mover, pero nese aspecto, ben, pasa que a min como que non me gusta sentir que me están dando unha oportunidade e que estou tendo que dicirche, non, pois este non podo vir porque vou con este outro, sabes? Xa, pero ao mesmo tempo é que non podes... É a vida de músico, ou estás en varios proxectos ou non comes. É que sería moi maravilloso se dis, este ano vou ir con X, sabes? E dicir, e chégame e sóbrame para comer. Claro. Non creo que haya moita xente nesa situación, No, a non ser que, bueno, igual un ou dous, pero para de contar, Os proxectos que sabes, que podan funcionar e que nos leven, pois teñan unha posibilidade de ingresos que non... que os grupos máis pequenos non temos esa opción. Entón, tens que tocar en varios para chegar a un sueldo digno, que tamén a xente ahora pensa que estou montada no dólar, porque, Dios, non paras, tocas en todos os lados. Non estou montada no dólar, teño un sueldo digno, estou feliz da vida, non necesito máis, pero non me vou comprar un Hammer para a semana que ven. É que a mí encanta o de non paras, sabes? O de non paras é maravilloso, porque a mí ás veces tamén pasa de que estés activo non é sinónimo de que estés gañando moitos cartos, porque, a ver, home, neste caso, no teu caso, son concertos e así, obviamente, é curro e é curro remunerado e así, pero que sei, a min hai xente que me ve nas redes sociais e me ve que si ahora un novo capítulo do podcast e despois un non sei que, pois unha entrevista, pois non sei que, eu digo, isto se llama me apetece de nombre e por amor al arte de apellido, sabes? Efectivamente. Entón, e teño inquietudes, chámase isto. Algún día vir a Feiraco a patrocinarnos, teño esa firme convicción. Justanos o leite de Feiraco, justanos, por favor, tamén Feiraco. Tamén me valen outras marcas. Patrocínanos. Pero non sei por qué, sabes, xa me van Feiraco a cabeza, aquí facendo publicidade gratis. Cuberta. Válenme augas, válenme tamén aceite, que está bastante caro. Con que cho regalen xa é bastante, xa non fai falta patrocinio. Eu por eso. Entón, é dicir, vale, maravilloso, pero é o que digo, que moverse moito, facer moitas cousas non é sinónimo de que esteamos montados no dólar. Entón, claro, ás veces é ese, unha das percepcións que ten o público é ese, de que che ve, non, aquí, alá, tal, e é, esta é o que diste. Que che dixo, firmo o resto da miña vida que pensen que estou montada no dólar, que me dá igual, que veu, habendo un movimento que che dixo, como de pasar de non ter absolutamente nada, mira, cheguei a pensar, porque eu son moi de xa son vella, sabes? É máis, as fillas están cansadas porque cada 3 minutos dixo unha frase de rebella, pero moi de rebella, pero claro, que son unhas nenas. E eu sinto de outra generación já. Sí. Entonces, non sei que iba a dicir. Ai, agora quedei así. Aí vas dicir o de que eras... Que moitas veces nestes anos todos que levan agora como é que xa me fixen vella para que me chegue o momento, sabes? É como, claro, con 30 anos, quen despunta con 30 anos? Cando lle chega a alguén o momento de que o seu proxecto de repente o pete, é unha chorrada, pero vimos como destes rollos de, non sei, pois,
talent shows e cosas así, canta xente hai de 30 anos. Sí, telo que petar como moito entre os 20 e os... Tes como un margen no que a industria di, vale, eres un produto válido. Entón, este rollo de xir agora, aos meus 31, de repente, estou vivindo deso, a persona máis feliz do mundo, que me dá, o sea, pero é que esa é outra, tamén é porque estamos moi contaminados, non, con estas cousas. É que debería ser ao revés, non? Cando ti creas algo, sea o que sea, sabes, o tipo de arte que sea ou non arte, calquera traballo, os anos de experiencia danche outras cousas que contar. Claro. Non é o mismo a energía dunha rapaza de 20 que a energía dunha de 30. Vale, en términos de saltar. Pois claro. Pero tampouco é o mismo que che vai contar esa persona, sabes? É maravilloso que as dúas teñan un espacio onde contalo, pero... E despois que tamén hai que ter... Por iso a min pareceme que iso é moi cruel e moi injusto en base a... vale, ti igual, pois tes un talentazo, a decir, as cousas como son, tamén hai xente, eu que sei, Rosalía é Rosalía, non hai 20 Rosalías, despois haberá xente que faga outros camiños que non son igualmente válidos, pero son distintos e non os podes comparar, vale? Pero dicir, tal e como Rosalía é Rosalía e eu ou ti non pretendemos ser Rosalía. Bueno, me gustaría, pero o sea, estoy lejos. Si se pudiera escoger, sí, pero tal, é dicir, tamén hai que ter en conta unha cousa, que ti ata podes ter unha frescura que flipas, unhas ideas que flipas e ter nulos recursos para poder leválas a cabo, ou incluso cando as podes levar a cabo, non ter quen te mova e que entre que empezas e realmente che empezan a facer caso, pasan moitos anos e hai moitísimos casos así. E tamén está mal compararse, porque, é dicir, bueno, compararse, quer dicir, claro, vémonos neso porque o que a mensaxe que sempre se nos deu, non? Que como que lo tenemos que petar en ese momento. Eu tamén por iso tamén un pouco crise, parezco, non sei, crise dos 30, tivena un pouco pois, por ese límite que eu me puña de, veña, vamos xogar hasta os 30, despois deixámonos de bromitas, tamén o rollo de o edadismo de é que despois que vou facer, porque xa vou ser maior, xa non vou ser unha como se di, novel, sabes, este rollo, pero non me quero imaginar se vivimos da nosa imagen, en plan ser actriz ou algo así, ten que ser muitísimo máis forte esa presión de físico, de todo eso. Claro, verás a quen lle importa se teño arrugas ou non. O problema non é que teñas arrugas, o problema é que non se escriban papéis para ti. Aí onde está o drama. Ao igual que no tema da música, ata que eu, pois por sorte, estou vendo e teño referentes de xente, mesmamente, bueno, pois neste caso é en Portugal. Hai alguén a min que me encanta, que é a Garota Now, que ela, se non me equivoco, ela o primeiro disco sacou con 30 e pico. Pero porque pola súa vida foi imposible sacalo antes. E o segundo sacou hai 2 anos e lo está petando literal, pero petando de que acaba de levar o premio Xosé Afonso, hai uns meses levou o premio que dá a Sociedade Portuguesa de Autores, o ano pasado levou un premio que é como, se aquí che dan, é que non sei, porque aquí en España non hai como os Goya da música exactamente, non temos un premio así. O sea, o que sería o equivalente aos Goya en actuación. Son agora os MIN, pero os MIN é da música independiente, que non hai a nivel nacional, non temos así, o sea, hai los 40, pero eso non conta, porque eso é rollo Radio Fórmula. Pois, imagino que o equivalente aos Goya na música en Portugal hai uns, non, que hai varios e tal, ostra, o sea, está levando un mogollón de recoñecementos que sí, que son premios, pero outros recoñecementos que é a prensa, o público, a crítica, todo, e diste, jova, e está aí, non sei se xa hai que ter esperanza. Claro, ás veces... E, é dicir, e despois que tamén esa é outra, ainda non sei quen foi que me contestou onte unha movida, falando así, rollo, que tal todo, tal, entón comentei un pouco o momento polo que estou pasando, de plantexarme cousas, plantexarme cambios, contestoume algo así como rollo de, bueno, é que non é fácil dar ca tecla ou algo así. Eu digo, xa, pero é que eu non pretendo dar ca... Sabes, quero dicir, porque iso tamén creo que é un erro que temos na industria, que é que a xente non crea en base a quen son eu e que quero contar. Sabes, a xente crea en plan, a ver, que é lo que funciona? Vamos a intentar hacer algo en esta, o sea, por non decir vamos a copiar isto, sabes? É dicir, vale, pode ser o teu estilo, pero é que igual estás perdendo todo, a túa personalidade, o teu estilo, a túa esencia, por intentar ser algo que non eres ti,
Así que ao final saleche peor. O sea, esas cousas, por que ás veces eso non funciona? Pois precisamente porque a xente non é parva. E a xente molalle ver esa autenticidade nas cousas. Entón, eu iso tamén ás veces xérame tristura porque é como rollo de en serio, sabes? É dicir, donde va Vicente, va la gente. Efectivamente. Sabes? Entón, pero non sei se se pode contar algo ou que, pero ti, o sea, preámbulo, a xente que te vemos aí cantar, rollo, mira, ai que ben, vamos ver a Budiño e vemos a ti. Ou van ver a Fillas de Casandra e estás ti. Ou vemos-te noutras cousas, como outro día que foi un concerto puntual, homenaxe a Dorocé. Sí. E verte a ti cantando. Entón, vemos-te cantando e decimos, joder, que esta rapaza, que moi bien, está aquí moi bien, lo está haciendo moi bien, pero joder, é que sí, está pues, formando parte de algo maravilloso, genial, pero é como que sentimos, non, de Tania internamente, como hipotéticos futuros fans, sentimos que ten algo que dicir de por sí, non? Ti como ves? Bueno, hai cousas aí que están surgindo, pero estou aí currando con un compañeiro, pero que non quero falar moito porque... No. O sea, non porque non se poda saber, nin porque haya ningún tipo de expectativa, nin de pretensión, nin nada, é todo o contrario. Levei sempre tan mal este rollo de a donde quero chegar e como quero facelo e que este rollo de que funcione, que ahora que teño a suerte de que podo estar vivindo a mesa posta das persoas que confían en min para estar nas súas bandas, quero facer as miñas cousas tranquila. Claro. E teño como esa oportunidade que é un privilegio enorme poder estar indo ao estudio todas as semanas, gravando as cousas, escuitándoas, permitíndome chorar se non me gustan e permitíndome disfrutalas se non. Teño varios temas na casa que están sin mezclar e sin nada, pero que necesito escuitalos porque me encantan e nunca jamás sentín eso. Entonces, poder estar vivindo isto ahora así, sin presión, sin focos, sin a ver cando saca algo, como a mellor experiencia que tuve na miña vida. E a persona coa que estou currando, que tamén falarei dela cando sea o momento, como un goce enorme poder currar con alguén que está pois cas mesmas ganas que a ti, ca mesma ilusión que a ti, e con este rollo de sin prisa, sin presión, un pouco do que acabas de falar, sabes? Non imos facer música para nadie, nin para nada en concreto. Claro. En plan, eu quero falar desto, eu quero cantar desta maneira e quero estas cousas que me envolvan. É un pouco o que estou facendo agora. Jo, que guai. É que ao final, é dicir, moitas veces cando estás metida precisamente no que é que isto é como unha roda de hámster, sabes? Cando entras aí é o que dis ti, que a xente que xa está aí nesa roda, estás comendo, ofrecenche concertos, o sea, como vas dicir que non aos concertos? Isto é dache de comer. Se de repente paras, é o que dis ti, poden meter outro no teu sitio. Claro, pero aí teño unha suerte, claro. Eso, a suerte que teño este ano, entendo que facer é eso con un privilegio, claro, sabes? Eu teño un traballo como como corista ou como banda, ou chamallo que queiras, que me permite pois eu estudio as miñas cousas, temos períodos de ensaio como moi intensos para poder ter todo o repertorio listo, pero unha vez que iso está listo, eu vou, toco e marcho para a miña casa. Claro, sabes? e tes tempo para ti. É unha fantasía. Sigo aínda nese momento de preparar ben o repertorio, de ter todo ben mallado para que me salga todo ben, son un pouco maniática. Pero cando entendo que daqui a un tempo, cando xa as cousas roden moito máis, sabes, o tempo que queda é para eu compoñer as miñas cousas. Eso é un regalo de Diosito, de quien sea. E sobre todo que se estás no momento no que ti pois estás ben, estás contenta co que estás facendo, claro. E sínteste con ganas de plasmar ou crees que tes algo que contar, eu sinto que encontrei as cousas que estou escuitando, como encontrei, a ver, sonei jugar moi bestia, daqui a unha semana non penso o mismo, pero como o meu sonido. Sí. En plan, como que encontrei algo que dixo, isto é o que me gusta escuitar, a mí gustaría me ir a un sitio a ver isto, e justame a mí mesma oírme facendo isto, sabes? É como, Dios, sanar feridas de todos estes anos, de cousas que non funcionan, de fracasos, de cousas que non lle gustan a nadie, e que incluso ti dices que non sei, están injustando nin, como que xa desconfías de todo o que faz. Pois ahora como confianza absoluta nese proxecto. Cando sea, xa se chegará o momento de nacer, pero... sobre todo que dis ti, teño aí algunhas cancións que están sin mezclar, pero que disfrutas. Pero xa che din algo, claro. É que eso, eu, de verdad, que a xente, o sea, isto vai sonar así un pouco discriminatorio, pero hai xente que non fai cancións, non sabe a sensación que é cando ti fas unha canción e xa podes escoitar feita realidade, esa sensación, é que
Eu que sei, supoño que pasa o mismo, pois eres intérprete, non compós, e alguén che fai un tema, ti o levas a ser teu e o cantas ou o tocas o que sea a túa maneira, e de repente o escuitas todo xunto e dis, que guai, pero supoño, eu por exemplo sempre tuve moito complejo de compositora, porque, joder, estudiei no conservatorio, despois fun a clases de armonía, a Escola Santiago, a Escola Estudio, eu son unha nejada, en términos de matemáticos, sabes, da música, son horrible, eu séntome e teño pois, a suerte de ter xente comigo que me vai entendendo un pouco xa, e eu describo a música en colores, en sensacións, en historias, contoche unha historia e dixo, necesito un acorde nese cacho que me faga sentir isto, esta esperanza, pero esta esperanza que tes cando vas a emigrar e sabes que vas volver dali a moitos anos feito un polvo e reventado, pero coa comida para os teus fillos, sabes? Ese tipo de esperanza melancólica, que non é a esperanza de aprobar unha oposición. Sabes? Son moi random un pouco para eso. Pero non me parece en absoluto, porque ao final... É como se dixi, no, aí metesme unha disminuída coa bemol, non sei que, eu non teño nin idea de nada, eso son malísima, non teño nin nada. Claro, pero que igual ti vas, imagina, ti cando vas coa idea fija, non, de quero meter a disminuída con 7 bemoles, vas con esa idea... Todos, metemos todos, a ver como sona. Méteme todos os bemoles que existan, ti falas cun colega calquera, eu que sei, chamas a calquera e dixi, vas vir ti tocar, eu que sei, o acordeón, chamamos a Fran, tócame isto, e Fran tócacho, ti pidille iso, tócacho. Claro. Pero que se igual ti a Fran lle dis, mira, a ver, eu teño esta idea, pero, e transmítelle toda esta, contaxe toda esta película, igual Fran, no seu entender, di, vale, ti en principio estalo pensando así, pero tal e como mo contas, a min dame un pouco isto. Claro. Sabes? E iso é o que está guai, porque ainda que ti compoñas, eu é o que me mola de, síntome que actualmente, despois de moitos golpes, porque eu tampouco son, é dicir, non cando falo cos meus compañeiros músicos, tamén falo nunha linguaxe peculiar, sabes? Pero ao final entendémonos todos, que é o importante. E si que me sinto nun momento no que son moi dona e señora do que fago, en tanto que sei moi ben o que quero e sei moi ben como transmitirlo a xente coa que traballas. Porque iso claro. É o máis difícil, máis alá de que acorde vas a empregar ou deixar de empregar. Eu algo que fixen é, pois, tamén unha ten que ser consciente de cales son as súas virtudes e cales son as súas carencias e ver como as podes solventar. E unha das cousas para compoñer mellor ou producir mellor que fixen foi pois poñerme moito as pilas co que ven sendo o software para ser capaz de crear maquetas que ainda que non deixan de ser maquetas, plasmo as ideas, é dicir, claro. Pois a canción que vou sacar agora tiña clarísimo que quería uns ventos. Eu teño unha predilección por Richie Casas. Normal. Es que de verdad, en serio. Normal. E sei que calqueira idea que saia da miña cabeza sempre vai ser vai cobrar unha dimensión estratosférica unha vez entre na cabeza de Richie, pero porque precisamente eu creo que para min é o bonito, sabes? Eu sei que si eu podo plasmar esa idea, que a mí, por eso, ás veces, cando lle paso a Richie algunha idea, me di, bueno, en xeral está ben, digo, bueno, pues, sabes, é como decir, se Richie me di que non vai a desencaminhada, para mí é como, sabes, para mí é un piropo, sabes, que tal. E ainda agora a canción que imos sacar agora, que, bueno, cando saia isto, a canción xa sairá, pero é a canción que se chama Tanto por loitar, que, pues, bueno, chica, fala de fútbol, pero fala da miña de vivencias, non? E fala do Dépor, e fala de tal. Entón, ten ventos, porque é que tamén che digo que se me dixo levar, meto ventos en todo, porque que me encantan os ventos, sabes? Entón, ten ventos, e claro, eu fixen na maqueta, fixen como unha idea de, teño estas ideas, sabes? Pim, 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 pim. Pero cando de repente colla a movida Richie, e sobre todo aí nunha parte, colle que para calqueira músico igual é, bueno, cambiar 4 cousas, pero, Dios, como cambia a canción? Cambiando 4 cousas que dis, buah, é que lle acabas de dar todo ao flow, con este cambio. Claro. E que bonito é eso, non? Pero tamén é difícil, independentemente de que fales de bemoles, tires de maqueta ou lle contes unha historia, para min o máis difícil é rodearte de xente que sepa moi ben o que queres transmitir ca canción. E eu, por exemplo, ves con Richie... Sí, casi, sabes? Porque como encontrarte nun sitio seguro no que ti te sintas ben para falar nos términos nos que fales e non te sintas tonta. Eso xa é o máximo. Que non vayas pensar que che van tratar de menos por falar máis. Que crean como a crees ti. Xa non é que non é cuestión de tu proxecto, mi proxecto. Claro. No, é que é o rollo de estamos
O sea, sí, eu serei a autora, entre comillas, ou chámalo que queiras. É unha canción miña, pero será lo que chámalo que che dé a gana. Eres igual o motor de arranque. Claro. Sabes, pero para que un coche funcione ten que haber un montón de pesinhas pequenas que teñen que estar no sitio. E estar ao servicio da canción, porque non estamos ao servicio de min, estamos ao servicio da canción. E tanto para o que ven tocar un instrumento, como para ti, como capitana do barco, por dicirlo de alguna maneira, tamén que sexas capaz. Ás veces, pois, se ti confías nesa persona e estás a gusto traballando con esa persona, vai ser moito máis fácil que ti confíes para deixarte facer, sabes? De que che digan, buah, sí, que sei que o queres levar por aquí, pero e si lo llevas por allá e tú, ostra, sabes? Porque ves que esa persoa está na túa onda, cree na canción, e é o que dis ti, non sentirte parva aí ou que non te están tomando en serio. E é difícil. É moi difícil, porque é esa parte toda de corazón que ten a música, que é como a máis bonita, pero que costa un montón encontrala. Encontrar vos músicos que digas, mira, necesito un piano de cola aquí, págoche, tócame isto, xa está. Pero que a mí como que non me... Tamén, a ver, eu son como moi emocional para esas cousas, é como que ou me di algo ou non me... Sí. Ou non me gusta, non me chega. Pero eu que sei. É que pero bueno, é a parte visceral e é o motor, que para min é o motor tanto de todas as enerxías boas e cousas potentes que sae da música, como tamén ás veces, pois é o que dis, de que te enfrentas a unha canción e choras, ou... Para min é moi jodido, cando me mandan unha mistura, para min é un proceso, porque é rollo de, vale, ahora sí xa estamos falando de, sabes, da canción xa a un paso de compartila co mundo. Entón, de todo o que foi o proceso a escoitar a mistura, a min cóstame escoitar, sobre todo escoitar a primeira versión da mistura. É como, sabes, cóstame enfrentarme a iso, porque me gustará, non me gustará, sabes, o que che pasaba a ti ca túa voz, a min pásame, sabes, co que é xa a canción tal, que eu digo, sabes, que drama, tía, escoitar a mistura. É que mundo escollemos tamén, Saca o camión. Tía, saca o carné, vamos por aí de ruta, polo mundo. Poñemos música no camión. Claro, pero de outras persoas, que é moito máis fácil de gestionar. Camela, sí, o que mola, sabes? O sea, na carretera non nos vamos poñer aí moi, sabes? Eu vexo, pois mira, coa esperanza que sempre nos quedara o camión. Eu non sei se hai algo que che quede no tinteiro para compartir con esta nuestra comunidade. Pois creo que non. Puxámonos aí intensas. Falamos moito de dineros. Vamos aí apretadas, que se nota que non se note que nos preocupan os cartos, que non se note. Non, moi ben. Por certo, podedes facer un bizum en calquera momento ao... Coña. Coña. Ai, non. De momento non. Xa chegará. Pero hai algo que sí que podedes facer con nós. Por nós, con nós non sei, pero por nós sí que é ir aos concertos. Sí, eso é maravilloso. Vernos por ali e consumir música en directo, é unha fantasía sempre. Pero xa por vos, porque mola un montón, pasase ben, socializas, sales da casa, se levas pois así tempiños sin que che apetece salir, pois igual é unha boa excusa, ir a un par de concertos, conocer xente. A ti vanche ver fijo, porque seguro que che ven. Seguro que van a topar e de la topar. E de la topar fijo, se non é nun sitio é noutro. E de la topar, malo será. Cantas datas? Mogollón de datas. Entre todos non che sei dicir números, pero son máis de 40. Se non atopades con Budiño, atopadela con Fillas de Casandra. Non sei se tes algún bolo... Con Pans en front tamén tedes alguna... Sí, e co Levaino, con Xurxo tamén está este verán xirando por aí. O sea... A tope. Tedes unha marxe alta de probabilidades de atoparvos con Tania. E esperemos... Faládelle, que xa dixen que son introvertida, eu non lle falo a nadie, pero son maja, de verdade, É maja, o sea, non vos quededes ca primeira... Como di outro, non hai segundas oportunidades para as primeiras impresións, pero no caso de Tania... Por favor, a unha segunda. Se na segunda xo sin caer vos ben, tampouco pasa nada, non hai que caerlle ben a todo o mundo. Pero dúas polo menos, na primeira non me fajades moito caso. Pois, eu dicirche que para mí foi un placer enorme charlar contigo. Eu sabía que iba a ser unha conversa moi interesante, non tiña ningunha dúbida, e efectivamente lo foi. Así que nada, moitísimas grazas e con isto e nada, despedímonos ata pois quen sabe, nun futuro non moi lonxano, sen pausa pero sen presa, se nos volvemos sentar para falar das cousas que virán. É que ainda non viñeron, pero que virán nese futuro. Ojalá.
Ojalá. Moitísimas gracias, Tania, foi un placer. A ti, querida, pasino moi ben. Despedímonos, adeus. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.